Mira. Bueno, está de lo vendo, ¿verdad? Está sangrando. Sí, bueno, porque se fixe un poquinho de daño na, na caixa, pero non é nada, vale. Está ben. Este é o que falábamos antes, É unha águia ratoeira. E como vos comentaba o meu compañeiro, ten o pico de águia de rapaz de carnívoro. Védelo. Este animal estuvo no centro de recuperación. O que dixemos que había que chamar a que teléfono, dixo, non? 112-012. Exactamente. E ali estivo recuperándose. Bueno, estivo... Estando un poquinho nervioso. Vale. ¿Estás preparado? Sí. ¿Preparado? Vedes que leva unha anilla, vale, aquí na pata, unha anilla, aí esa anilla sale, e o animal que é, donde se colle, o donde se vai a soltar, vedes, e aí ten toda a información. Si este animal se atopara outra vez ferido ou morto, por lo que sea, pues sabríamos todos os datos del animal.